O día 7 non te perdas a queima das fachas. Festa de interese turístico galego. O Sergas anunciou que dotará o Servizo de Cardiología do Hospital Comarcal de Monforte de Lemos dun novo ecocardiógrafo digital, cuxo importe de adquisición rondará os 50.000 euros. Segundo os datos da Consellería, neste centro realizanse cada ano preto de 1.800 ecocardiogramas. A calidade da imaxe obtida con este tipo de equipos médicos permitirá realizar diagnósticos máis precisos e seguros, evitando, en algúns casos, a utilización de outras probas diagnósticas máis invasivas para o paciente. As patologías cardiovasculares constituen na actualidade unha das principais causas de morte nos países occidentais. As técnicas de imaxe como a ecocardiografía digital demostraron un papel decisivo no diagnóstico precoz das enfermidades cardiovasculares. Tratase dun examen non invasivo e indoloro que, a través de ondas de ultrasons, proporciona información moi importante sobre a anatomía do corazón e dos vasos sanguíneos, así como sobre o seu funcionamento. Ofrece imaxes en tempo real e en movimento deste órgano vital. Permite ver o corazón en movimento, o seu funcionamento, tamaño, as características das estruturas intracardíacas. A ecocardiografía é útil tamén no seguimento de pacientes afectados por enfermidades do miocardio, accidentes cerebrovasculares ou hipertensión. O Servizo de Cardiología do Hospital Comarcal conta con dous cardiólogos, ademais de persoal de enfermería e outro persoal. Durante o pasado ano, os profesionais deste servizo hospitalario atenderon preto de 3.000 consultas externas, das que en 1378 corresponderon a primeiras consultas. Ademais, os facultativos do Servizo de Cardiología do Hospital de Monforte atenderon 171 pacientes ingresados nesta especialidade, os que selle realizou o correspondente seguimento e consulta intrahospitalaria.